benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Bos días, nenos e nenas. Benvidos a un novo programa de Camiñando pola Vía 19. No programa de hoxe continuaremos falando da historia do calendario romano. Hoxe contaremos vos a orixe do mes de maio. Hai dúas teorías que explican a orixe do nome do mes de maio. Unha dinos que este mes do calendario romano estaba consagrado aos maiorum, os maiores, e outra, a máis apoiada polos expertos na materia, que estaba consagrado á deusa Maia, ou Bona Dea. Maia era a deusa da fertilidade, a castidade e a saúde. Neste mes do ano, Rómulo, un dos fundadores de Roma, instituíu unha serie de festas para silenciar parcialmente a tortura do remordemento provocada polo asasinato do seu irmán, Remo. Estas festas eran os xogos florais e lemulares e celebrábanse os días 9, 11 e 13 deste mes. Durante este mes, os romanos organizaban numerosas ceremonias para celebrar o renacemento da vida vexetal. Por exemplo, o paterfamilias celebraba o ritual da fava negra. Nas calendas facíanse ofrendas á deusa Maia e aos lares tutelares, divinidades protectoras ou ánimas dos devanceiros, en cuxa memoria se construía unha capela en cada un dos barrios da cidade. Tamén, no mes de maio, acendíase o lume novo, testemuño de como a vida pode xurdir da morte. Estas celebracións tiñan lugar nos cumios das montañas, e unha vez finalizadas, comíase pan doce con ovo. Ao longo deste mes realizábanse unha serie de celebracións. Algúnas das máis importantes eran os arranxos florais, que remataban o día 3. O día 7 era a festa do chivo expiatorio. O día 12 celebrábanse os xogos na honra de Marte. Os días 17, 19 e 20 as festas agrarias da dea día. O 23 conmemorábase a invención da trompeta por Vulcano. O día 25, unha festa na honra da deusa Fortuna. E o día 30, a Ambarvalia, a purificación dos campos. Agardamos que vos gustara o programa de hoxe e que aprenderades moito neste novo episodio de Camiñando pola Vía 19. Un saúdo a todas as ointes de Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola.